Son Celso Fernández, alcalde de Maside, presento má reelección. A nosa idea é continuar o traballo iniciado fai 4 anos e ampliando e facendo aquilo que nos quedou tamén pendente por facer. Neste caso, creo que é fundamental o levar a cabo o Plan Xeral de Ordenación Municipal que nos próximos días presentaremos á veciñanza e ao mesmo tempo o desenvolvemento do solo industrial que temos previsto e o emprego para os nosos mozos e mozas do Concello. De feito, xa o iniciamos agora coa instalación de Cepsa, que vai a supoñer un revulsivo importante e moito emprego para moitas familias do noso Concello. No campo do San Antón fixemos unhas melloras no que é nos espacios de lecer, nos espacios tamén de actividades para a saúde e actividade física para os maiores, basicamente. Recuperamos o edificio da Casa Consistorial que está aí ao lado, mesmo trasladamos un hórreo que estaba completamente abandonado, démoslle vida e alegría ao espacio trasladando hacia aquí, hacia o campo. Aquí nesta casa que temos aquí pola parte de atrás, a antigua casa sindical, levamos a cabo unhas reformas e destinamos e demos uso a unha serie de oficinas municipais, fundamentalmente e basicamente pois o que é a oficina de servicios catastrais que tanto están agradecendo os veciños porque eles son conscientes do aforro en tempo e en diñeiro que eso lle supón para todo tipo de problemáticas, además nun concello onde houbo que facer a digitalización e a revisión do catastro de rústica que era un completo desastre. Tamén temos o que é aquí a cuestión de tipo laboral, onde se lle dá información, onde se fai orientación, e mesmo tamén as oficinas de recadación. A gran obra e o gran valor que lle pasou a Maside nestes últimos 4 anos foi, sin duda, a autovía. A chegada da autovía que nos conecta co resto todo de Europa, que nos pon a poucos minutos de Ourense, a 10-12 minutos, que nos pon a pouco tempo de Vigo, a pouco tempo de Santiago, colócanos no mapa. É unha nova dimensión para Maside. Un dos proxectos para os próximos 4 anos para Maside é construir e poñer en marcha a guardería para a población infantil que temos no noso concello. O gran reto para os próximos 4 anos, desde logo, é emprego. Darlle emprego aos nosos xoves, tanto aos mozos como ás mozas, e neste caso, pois a primeira porta que se vai abrir vai ser a da empresa Cepsa, unha empresa que non ven por a subvención, senón simplemente porque considera que é o lugar idóneo para a súa ubicación. Emprego para os novos, ese é o futuro. Fixemos un esforzo enorme na mellora das pistas deportivas e, en xeral, de todo o que é o espacio recreativo e para o exercicio físico. A deportiva estendeuse á vila de Dacón. Realmente non só a cubrir a pista, senón tamén outro tipo de instalacións que levamos a cabo para os nenos e para os maiores en 2 zonas, na aldea de arriba e na aldea de abaixo. É certo que levase feito moito aquí en Dacón nestes 4 anos, pero vaise continuar e incluso mellorando nos próximos 4, sen dúbida, para a vila, a segunda vila do noso concello.